Meu abuelo mariñeiro, meu pai mariñeiro, meus irmáns mariñeiro, e ti, claro, naces nunha casa que todo se relaciona co mar, e que va ser ti? Empecé no mar con 14 anos, salín da escola con 13 e medio, e aos 14 xa fun traballar para o mar. Nos xa con 8, 9 anos, o que nos dedicábamos a andar polo muelle nas chalanas, xogando nas chalanas, xa xogábamos a ser unha persona grande no mar, aunque non o éramos, que éramos nenos. Sí, cando empezas, aunque nos gustaba moito, fexese moi duro, claro, porque, a ver, con 14 anos non estás desarrollado como a canto tes 18 ou 20. O traballo do mar é un traballo moi físico, é un traballo que levas moitas molladuras, é un traballo que tes que tirar por moitos aparellos durante moitas horas. É claro que che gustaba o traballo, que non estás afeito a eso. Non é como cando levas despois de 2 ou 3 anos, que te o corpo afeito, xa tes moito máis forza, estás afeitos a levar máis molladuras, xa o corpo xa o resiste de outra maneira, non? O primeiro faiseche moi duro, O aprendizaxe quizás é mellor empezar novo, porque cando eres novo, sabes como unha persona nova, fai como unha esponxa, absorbe todo, e aprendes moi rápido. De hecho, os mellores mariñeiros que hai son os que empezan con 13 anos, 14, 15, porque xa empezan desde nenos. Os outros mariñeiros, como ti vían que ainda eras algo neno, pois se che podían quitar un pouquiño o traballo da man, axudábanche, non? Como vían que non ainda, o que te dixo antes, non tiñas aquela potencia física que tiñan eles, non estabas tan afeito, pois metíanche unha mensiña. Pero sí, pero pouquiño tempo, depois a responsabilidade xa era tú, xa ti tiñas que ir aprendendo, tiñas xa que ir facendo todo. Oxe, graças a Dios, pois hai outra economía, hai outra forma de vida, daquela non. Daquela todo o que ganabas fexeche falta para casa, non? Además, por exemplo, había moitos barcos que cando os comprabas non os pagabas na man que non tiñan os cartos. Os barcos valen moitos cartos. E claro, tiñalos que pedir a un banco e íbalos pagando pouquinho a pouco. Por eso todo o que ganabas, dábalo na casa para comer, e además para pagar o barco, para as cousas que tiñas que pagar. É algo que dábamos nós con el normal, que tamén nos gustaba salir o fin de semana por aí, que tamén traballábamos toda a semana. Ás 4 da mañá levantábamos, 3 e media, 4 e media, normalmente son os horarios que temos. E nada, levantarse, ir para o barco, salíamos, chegar hasta onde tiñamos o aparello, recoller o aparello, preparalo, despois había que outra vez, viñamos para o puerto, preparábamos o aparello, volvíamos a salir, a tirar o aparello outra vez ao mar, por eso que nos levantábamos ás 4 da mañá, e cando traballábamos a un oficio que chamaban o miño, que daquela traballábamos o miño, que é un oficio que colle languado, rodaballo, centola, eso todo, normalmente eran tardes horarios, acabábamos ás 7 da tarde, 8, 6, traballábamos sobre 18 horas diarias, 16, 17, 18. O que é medo non, respeto moito. Respeto, levo xa 34 anos traballando nela, e hoxe tendo moito respeto. Sí, porque o mar é unha cousa moi peligrosa. O mar, o que, como dixemos nós, o que quere valientes. Como teñes un descuido, como teñes calquera cousa, chega chabondo para se cadra non contalo. Unha anécdota que me gusta do mar é a unión que temos entre nós cando pasa calquera cousa, non? É que aquí, cando lle pasa algún barco ou a calquera persona, o bonito é que todo o mundo para de traballar a eso e únese para axudarlle a familia ou por se hai que ir buscalos ou por se pasa calquera cousa. Esa é a anécdota máis bonita que hai, que para iso temos moito unión na xente do mar. E despois percances, e claro, que levamos percances, date cuenta que a nosa vida depende de 4 tablas que levamos debaixo de nós. Pode vir un golpe de mar, romper unha tabla, pode vir calquera cousa. Nós dependemos dun barco, non dependemos de nós. E depois nos dedicamos ao percebe. O percebe é moi peligroso. Está considerado un dos traballos máis peligrosos do mundo. O percebe, pois, dependes de un segundo. Descuidas, meu pai dixeme sempre, mira, nunca lle dé luco ao mar. E é normal, porque como lle dé luco ao mar, igual jamás lle volves dar a cara, que xa non che deixa. Unha vez levoume ao mar, sen ninguén enterarse. E separoume da costa, ninguén se enterou. Estuve nadando un cacho, casi non era capaz de chegar a terra, e após tuve en suerte. Tuve en sangre fría e dixen, bueno, cando veña o golpe de mar, vou nadar a candel para terra. Se teña suerte de que me tire en terra, pois sáfome, se non, persínome e xa sei o que me queda. Tuve esa suerte, na día cando o golpe de mar, fun a rolos para terra, quedei agarrado a unha pedra, deixou o mar e quedei agarrado na costa. O primeiro que pensei foi na familia, e miña nai, e meus irmáns, meus amigos. Claro, o primeiro que pensei, Dios mío, onde veña morrer eu? É o primeiro que dixe, a corte da familia, a corte de todo. É o primeiro que che pasa pola cabeza. Que eu daquela non tiña fillos, senón xa sería o primeiro que pasara pola cabeza a mala muller. Non, porque é o que che dixo eu, é a nosa vida. Anque leve os percances, como dixo eu, nos nas venas non temos sangre, temos salitre. Eu creo que é iso. Tíranos tanto o mar, tíranos tanto que anque levemos percances, pois, o tirarche tanto, pois sigues.
síguese, é a forma de vida que temos, é o que sabemos facer, e foi porque nascemos, verdadeiramente. A ver, o percebe por si é unha cousa pois, que sí, graças a Dios, axúdanos moito, non? Sabedes que o percebe é unha cousa que en fechas moi claves vale moito. Pois mira, pois se cadran 5 días, faz o que fai un traballador en todo o mes. Pero claro, por qué? Como dixía meu pai, acórdate sempre, fillo, todo o que dé o carto moi rápido, algo de malo ten que ter. E é iso. Eu entendo que o percebe para quen o come, faise caro, polo menos en fechas claves. Pero para quen o traballa, é barato. O primeiro que me di, Raúl, ten por Dios, ten cuidado, con os percebes non hai percebe que paga a vida. Eso desde logo. É normal. É a cousa que máis me gusta. Cando chego a casa, o meu fillo é a masana me dá un abrazo. E min o abrazo do meu fillo compensame todo canto paso mal no mar. Teño un niño de 3 anos que cando marcha dime, papá, cuidado. Te imagínate. Por iso que cando chego me dá un abrazo, para min ese non hai cartos que pague. Para min compensame todo canto golepe leva no mar, todo canto susto leva. Xa sei que vai parecer unha contradicción, non? Que te che guste tanto e que tires tanto polo mar, pero po meu fillo non o quero. Non, porque o mar é moi duro. Xa te dixen antes, é moi duro, levas moitas molladuras, levas moitos sustos. O que eu pase eu non ten que ver que eu quero que eu pase o meu fillo. E ojalá lle poida dar un estudio ao meu fillo, e se o quere mañan doullo. Aunque teña que traballar estos 70 anos, pero doullo estudio ao meu fillo. Quero que teña un xómito mellor que o meu, desde logo. Para pasar o jodido xa estou eu aquí.